A cita foi no pabillón do Pombal. Aquí reuníronse mozos e mozas de centros de Vilagarcía, Vilanova, Rianxo, Padrón e, por suposto, Cambados, nunha nova edición do torneo deportivo Panos Brancos, unha iniciativa impulsada pola Fundación Galega contra o Narcotráfico que busca fomentar os valores do deporte apostando por un estilo de vida saudable. Esta é a parte visible dun traballo que se fai tamén nas aulas, coa colaboración dos centros educativos, e ten todo o mesmo propósito, que é fomentar hábitos de vida saudables a través do deporte, neste caso, non somente polo exercicio que se deriva desto da actividade física, senón polos valores que ten aparellados, esforzo, autosuperación, disciplina. Durante toda a mañá foron sucedéndose as diferentes modalidades deportivas nunha edición que reuniu a 200 estudantes da ESO con idades de entre 12 e 16 anos. Hoxe están aquí deportistas de Rianxo, de Padrón, de Vilagarcía de Arousa, de Vilanova de Arousa e de Cambados, ¿no? Facendo 4 actividades: vólei, fútbol, baloncesto e atletismo. Coa idea, sobre todo, xa non de tanto de gañar ou non gañar, senón de pasalo ben e divertirse. Mais alá do fomento dun estilo de vida saudable, lonxe das drogas, este tipo de torneos serven tamén para que a mocidade coñeza compañeiros e compañeiras de outros concellos próximos coas súas mesmas inquedanzas. Unha derivada, digamos, moi positiva destes torneos tamén que sirven como irmandamento entre mozos e mozas de distintas localidades, non? As actividades relacionadas con este programa acadan os 2000 mozos e mozas no conxunto dos centros participantes.